queridos amigos, por algo sodes os grandes protagonistas deste acto e do que viviremos a partir da fin de semana coa fase final deste torneo Cidade de Pontevedra de carácter internacional. Boas tardes aos representantes das institucións aquí presentes, aos representantes das empresas privadas, de algunhas das empresas privadas que participan no desenvolvemento na vida deste torneo. Boas tardes aos organizadores, unha organización que encabeza Manolo Sánchez, presidente de Portero 2000, o clube que organiza desde hai muitísimos anos este torneo. E moitas gracias tamén por vir a presencia de Iago Bouzón, futbolista profesional de Redondela, exxogador do Celta, agora mesmo no Omonia Nicosia de Chipre. Acaba de vivir unha experiencia tan fermosa como que conquistou a Copa e a Supercopa de Chipre e ali vai seguir, ainda que seguramente despois nos comentará algunha das noivas que lle acaban de aparecer no fútbol español de regreso a súa casa. Gracias a Iago, que, como decimos, o padriño desta edición, unha edición, non sei se na sala a xente moi supersticiosa, si podemos decir 13ª edición ou se temos que decir 12ª máis unha de regalo. 13ª, verdade? A superstición é para sociedades mediocres e esta é unha sociedade de altura, evidentemente. Bueno, pois benvidos a este acto de presentación no que vamos a coñecer polo miúdo as cousas máis importantes do enunciado que vai ser esta 13ª edición dun torneo que é unha festa do fútbol máis inocente, do fútbol máis entrañable, do fútbol máis auténtico, do máis xenuíno. Unha edición con novidades coa presencia de 3 equipos que se estrean, coa presencia dun equipo romanés, o Tampa Brasov, un dos clubes coa mellor escola de fútbol base de toda Europa, unha cidade que está na zona central de Romanía, que son os principais convidados de luxo a esta edición, a 8ª cidade de Romanía, un clube, o Tampa Brasov, que tamén está ligado a varios clubes galegos como o Real Club Celta, que xa participou nun torneo feito por ese clube, que é un dos torneos máis importantes agora mesmo de fútbol alevín, infantil e cadete que hai en todo o continente. Benvidos, por tanto, a esta festa. A próxima fin de semana na Xunqueira vivirás unha película interpretada por futbolistas, algo así como os futbolistas das galaxias.